Comezamos aquí o último contra o crono desta tempada 2025 e facémolo resumindo coas mellores imaxes, os mellores momentos desta tempada de carreiras nos distintos campeonatos galegos de automobilismo. Facémolo ademais en compañía do director de comunicación da Federación Galega de Automobilismo, Andrés Cachalvite. Que tal? Benvido a este último programa. Moitas gracias. Repaso da temporada. Que balance dende a Federación podías facer a esta tempada 2025? En xeral? Moi positiva, creo que en progresión con respecto ás tempadas 2023 e 2024. Notamos un crecemento da participación que é obvio, como se puido ver nas 7 modalidades. Aumento de público, paulatinamente penso que van retornando tanto os trazados como as probas en estrada aberta, sobre todo tamén máis repercusión en medios, máis presencia en medios, máis minutaxe, máis retorno para os nosos patrocinadores, o que é realmente importante. Os rallies, o campeonato estrela, menuda tempada, hasta o último rally non se decidiu o campeonato absoluto. Sí, partía como claro favorito Víctor Senra, que este ano cambiou de copiloto en varias ocasións, o que fai difícil falar deles, pero ao final as pequenas averías mecánicas deste Hyundai World Rally Car, sumado ao alto nivel dos pilotos dos Rally 2 R5 como Alberto Meira, Dani Verdomás, incluso José Lamela, que participou nunha proba, ou Iván Ares tamén, fixeron que o campeonato chegara a última proba pois ao límite, non? Que cun Víctor Senra presionado por primeira vez en moitos anos e con moitísima emoción e moitísimo público, que falábamos antes. Unha tempada que comenzaba, bueno, xa moi lonxano, casi un ano no Rally do Cocido, coa victoria casi agardada de Víctor Senra co seu Hyundai World Rally Car e, sobre todo, con esa pelea que tamén foi outro dos puntos de interese durante toda a tempada. O duelo Alberto Meira-Dani Verdomás por ser o equipo que seguía o World Rally Car e, sobre todo, esa loita dentro do supercampeonato Rally 2 R5. Sí, eu penso que foi un dos grandes alicientes da tempada, ata que Dani se centrou xa máis na Copa de España, ao perder opcións de título. Ver a un Alberto Meira nunha segunda xuventude, porque xa é un piloto veterano, pero está correndo moitísimo, e a Dani Verdomás. Verdomás que tiña problemas de empañamento xa nese primeiro rally da tempada, que, bueno, non deu superado ao seu rival, Alberto Meira, que foi o segundo clasificado no Rally do Cocido. Como decíamos, Dani Verdomás terceiro, e na cuarta posición remataba Jorge Pérez, o piloto vigués, que daquela, de momento, estaba correndo co Ford Fiesta World Rally Car. Na Coruña, de novo frío e moita auga, tiñamos unha nova victoria tamén de Víctor Senra, victoria por diante de Alberto Meira e Alberto Otero, que remataba en terceira posición, porque neste rally era unha das ausencias de Dani Verdomás, que estaba presente tamén na Copa de España de rallies de asfalto. Santi García remataba en cuarta posición e David Couceiro na quinta posición. Saltamos, seguimos na mesma provincia, Rally de Noia, de novo, outra vez moitísima auga, ese fin de semana durante o rally. Foi a primeira das sorpresas, o primeiro dos abandonos de Víctor Senra nesta temporada 2025. Sí, quedou prácticamente inédito, fixo o treito do venres e abandonou creo que a 2 km da saída do primeiro treito do sábado. É o primeiro récord de inscritos da tempada, non? Máis de 160 inscritos, o que demostra que este campeonato galego, e Noia tamén particularmente, queren rallies. E un rally no que Alberto Meira tiña a primeira das súas posibilidades de poder conseguir a victoria, pero non foi así. Primeiro tramo da segunda etapa, problemas de interfonos, retrasouse, perdeu bastante tempo e a oportunidade foi aproveitada por Dani Verdomás para conseguir a victoria no rally da casa do seu copiloto.
Terceira posición para Iago Caamaño, a súa única participación do piloto coruñés no Campeonato Galego de Rallys desta volta fora con Citroën C3 Rally 2. Cambiamos de provincia, imos ao Rally Mariña Lucense, nova victoria para Víctor Senra, volvía outra vez polos seus fueros, Meira en segunda posición, e terceiro Dani Verdomás, que daquela sí que empezou tamén con problemas, tanto pois, un trapecio da suspensión, unha picada dun neumático, e bueno, ese duelo que seguía aí man a man entre esos dos pilotos, e hai que recordalo, segundo arriba, segundo abaixo, realmente o que comentabas ti antes, non? As diferencias eran tan escasas que calquera problema, por mínimo que fose, xa se abría un moco de máis de 10-12 segundos, o rally estaba prácticamente decantado. Sí, volveu Víctor Senra a tendencia habitual, penso que marcou o mellor crono en todos os treitos, quitouse a espiña por completo, e despois Alberto Meira devolvéndolle a xogada da proba anterior, no que diste, non é a proba quizáis máis remota para todos, menos para a xente de Ortigueira, esta zona do norte de Galicia, pero para mí unha das probas cos treitos máis fermosos do campeonato. David Couceiro conseguía a cuarta posición e Alberto Otero quinta, con un vehículo realmente curioso, un Mitsubishi Lancer World Rally Car, destas unidades escasísimas que hai, non? Sí, vehículo que podemos chamar exótico, non? É unha das sortes que temos neste campeonato galego, un vehículo que non remataba de ir o 100% ben, Alberto queixábase un pouquiño de que no eixo dianteiro non era fácil de conducir, e desgraciadamente ese vehículo xa non está en Galicia, foi vendido agora a finais de tempada e xa marchou o seu novo fogar. Rally de Pontevedra, nova victoria de Senra, iba encarrilado xa por ese título nesta tempada 2025, e ese duelo Beira-Verdomás tiña un dos primeiros puntos álxidos, un dos primeiros puntos clave, coa salida de Alberto. Sí, tanto vai o cántaro a fonte que ao final pois termina por romper, non? Nesta ocasión tocoulle a Alberto, pero bueno, entraba nas quinielas, non? Un dos protagonistas tamén, seguramente comentarás despois, foi José Lamela, non? Terceira posición final. Terceira, no seu debut no Toyota Yaris Rally 2, co apoio de Breogán Motor, e penso que demostrando que hai talento en Galicia. Cuarta posición de Adrián Díaz tamén, non? Co Toyota Yaris GR da Copa, que conseguía esa cuarta posición, xerto tamén no último momento, arrebatando ya a Jorge Pérez, o piloto de Vigo, que desta volta, en vez de correr con World Rally Car, se halla co seu habitual Porsche que suele utilizar nas probas da montaña galega. E si en Pontevedra era Alberto Meira, que sufría os seus problemas derivados desa loita tan apertada pola victoria dentro da Supercopa R5 Rally 2, no sur do condado, pouco tempo despois, o turno tocaballe a Dani Verdomás, tamén con unha forte saída de estrada. Poderelle pasar a calqueira dos dous, pois bueno, pois mira, tanto vai dun lado como a do outro, non? Entraba Dani pasado un pouquiño aberto nunha curva, tocaba contra un muro e facía unha avería importante, ata o punto que tiveron que cambiar a carrocería do Hyundai despois dese impacto. Unha lástima, unha mágoa, porque condicionou moito o resto da tempada do equipo. Victoria, outra máis para Víctor Senra, co Hyundai World Rally Car, e os equipos da casa que foron tamén os claros dominadores ou protagonistas no Rally Sur do Condado, pois temos Alberto Meira na segunda posición, a David Couceiro na terceira, a Abel Pampillón na cuarta posición, e a Iago Martínez, o piloto becado pola Deputación de Pontevedra, conseguindo a quinta tamén e a victoria dentro da Copa Renault Clio. Pasamos o verán, chegamos ao Rally de Ferrol, tamén foi decisivo na loita por ese supercampeonato R5 Rally 2, xa coa segunda posición, a victoria evidentemente absoluta foi para, outra vez, unha vez máis para Víctor Senra, co Hyundai,
pero a segunda posición de Alberto Meira, primeira no supercampeonato xa, aí decidíase completamente o título. Foi unha loita tamén apertada con Dani Bertomás, que desta volta non salía co Hyundai, que estaba de momento no proceso de reconstrucción tras a saída de estrada no Rally Sur do Condado. Saía cun Skoda, tratou de loitar, pero bueno, tuvo problemas coa rotura dunha lamia, non puido dar batalla contra Alberto Meira, tivo que se conformar coa terceira posición, Meira coa segunda, e saca os puntos suficientes para consolidar ese título un máis no supercampeonato. Sí, un rally no que penso que ao marxe da loita pola vitoria no supercampeonato, a grande estrela foi Jorge Cajiao, acompañado por Javi Martínez no que foi o seu debut no Skoda Rally 2, non? Lástima desa picada nese furo dun neumático, pero penso que poderían haber loitado polo segundo posto da clasificación. A verdade é que foi un rally no que todas as miras estaban postas no piloto de Narón e a súa estrela co Skoda RS Rally 2 do equipo Recalvi, porque sabían do que podía ser capaz este piloto, e pena desa, como comentabas, non, desa picada, desa rotura da lamia. Sí, Jorge é un produto, non, da canteira do automobilismo galego, non, a partir do volante FCA, despois foi crecendo da man de Chema, o que lle ten que estar, e nós tamén moi agradecidos polo seu traballo en favor do automobilismo, é innegable. El ten moita fe en Jorge, eu tamén, creo que é un piloto que no 2026 vai pelexar por todos, e ten o proxecto que parece que vai ter, e creo que vai nos dar moitísimas alegrías, como le va dándonos nesta tempada, nestes anos de atrás. Saltamos, entramos xa na recta final, Rally Comarca de Carballiño, segunda da tempada, segundo abandono da tempada para Víctor Senra, e as cousas que, inda así, con todas as vitorias conseguidas, pues bueno, as calculadoras, as contas ainda andaban opcións a Alberto Meira para conseguir ese título. De feito, Alberto aproveitou a oportunidade e conseguiu a vitoria neste rally. Apretou o campeonato, apretou uno dentro e fora da proba. É certo que Alberto sempre mete presión, é realmente é moi divertido non escoitalo, porque ao final é un auténtico profesional desto, sabe como se xogan as súas cartas e xogounos ata o final. El meteu a súa presión, fixo que puido, e bueno, victoria e agardar a última carreira. Un rally no que tamén estuvo interesante esa loita pola segunda e terceira posición. Tiñamos por un lado a Javier Ramos, o patrón do equipo no que está correndo Dani Bertomás, que Dani xa, o non ter conseguido o título, pois decidía non participar nesta proba, e era o xefe de filas o que decidía participar co Hyundai, e mantuvo esa intensa pelea con Manuel Souto, que viña por todas tamén dentro da Challenge R2 Star Oil, a conseguir a vitoria, e bueno, ao final, pola choiva neses últimos tramos foi o que determinou un pouco a potencia, a superioridade e o tracción total do Rally 2. Todos pensábamos, non, que a proba perdería un pouquiño de emoción ou baixar o nivel de vehículos na zona alta da táboa, pero compensaron coa excelente proba que fixeron tanto, como ben dís, Manuel Souto e Raquel Rodríguez, David Rivas e José Vieitez, que pelexaron aí polo podio con Javier Ramos e con Francis Lema. E a verdade é que ese último bucle no que chegou a noite, chegou a choiva, foi moi emocionante. E rematamos xa coa última proba da tempada, Rally San Froilán, Rally de Lugo, inscripción espectacular, amplísima, con vehículos destacadísimos. Víctor Senra lanzado por ese título, Alberto Meira tamén intentando aproveitar esas oportunidades, e de repente, outra vez máis, a mala sorte, volvía a estar do lado do piloto de Vincios, que un toque dunha pedra, e quedaba fora de carreira xa as primeiras de campo. Baixou o suflé, non? Como dicían con Fernando Alonso, baixou un poquinho o suflé do rally, abandonou na primeira proba, e bueno, título en bandexa para un Víctor Senra que aínda así tuveron que suar bastante, sobre todo no último tramo, con esa pequena saída de estrada, quedar empanzados, non dar saído. Bueno, houve momentos de tensión dentro dese habitáculo do Hyundai World Rally Car, pero en calquera caso deron chegado ao parque pechado final e celebrar ese título merecido para Empor. Sí, cun embrague completamente destruído, como ben dís, por esa saída de estrada, que ao final era que tiña o freno de man
enganchado, tirado, producto do nerviosismo, eu comprendo perfectamente que eso pode suceder. Víamos na entrevista final como a cara de alivio de Víctor era grande. En calquera caso, tamén moi interesante tamén o resto do podio, porque tiñamos na segunda posición a un Iván Ares retornado ao mundo rally despois de prácticamente unha temporada ausente. Volvía con moitas ganas, volvía con moita forza e ademais demostrando que sigue estando que sigue estando en ritmo. E ademais do segundo posto de Iván Ares, do seu retorno á competición, do que todos nos alegramos moitísimo, foi algo moi emocionante para todos, estivo apaixonante a loita polo terceiro posto entre Alberto Otero, non, co Ford Fiesta Rally 2, un retornado Luis Vilariño ás carreiras, non, que lle picou o gusanillo e non botou case ningún ano fora das carreiras coa Skoda, e que se resolveu pois, no último bucle. Peón de Vilariño durante a mañá, perdeu segundos aí importantes, vitales nesta loita por esa terceira posición, tratou de atacar na primeira sección da tarde, pero Alberto casi xa nos comentaba incluso na entrevista final de que, bueno, quedou un pouco dormido, de repente reaccionou, tuvo que reaccionar rápidamente e, bueno, consolidar esa terceira posición final por diante de prácticamente o seu veciño, podemos decir así, non? E así cerrábamos esa temporada na que, pues bueno, como vedes, unha vez máis conseguía Víctor Senra o 9º título e, como tamén decía Andrés Cachalvite, Alberto, un renovado, un renacido, un rejuvenecido Alberto Meira conseguía tamén a victoria na Supercopa Rally 2 R5. Imos co repaso ás copas. Sen dúbida, a destacada da temporada foi a Challenge R2 Star Oil. Quedou demostrada que tanto polos tipos de vehículos como pola calidade dos pilotos podese presentar temporadas interesantes dentro desta copa. Sí, a verdade é que foi unha das apostas do presidente de Antonio Rodríguez esta tempada. Quería rejuvenecer un pouquiño o parque automobilístico galego e darlle un pouquiño de motivación a estes vehículos que para nós siguen sendo moi competitivos. Gracias ao apoio pois inestimable, é imposible cuantificar o apoio de Star Oil, conseguimos ter 14 vehículos R2 diferentes esta tempada nun certamen de 5 probas, no que buscamos conter os gastos tamén, que é algo importante na competición, e ao final tivemos a sorte de vivir un certame que foi de dous, non, na cabeza, houve como dous grupos, pero na cabeza esa loita entre Souto e Rodríguez e Rivas e Vieitez, que foi cada vez a máis e foi de alto voltaxe, que a verdade é que pelexar polos podios con estes vehículos demostra a velocidade dos dous equipos. Duelo tamén tivemos na Top 10B, que a copa que decidiuse no último rally da tempada, no Rally San Froilán, entre Abel Pampillón e os irmáns Iglesias. Finalmente foron os irmáns Iglesias o que sumaron outro novo título nesta copa. Sí, un campeonato, unha Top 10B marcada polas, non vou dicir desgracias, pero sí polos problemas de ambos, non? O accidente de Tino no cocido fixo ya estar fora da competición durante varias carreiras, o que limitou as súas opcións de ser campeón antes polos problemas que falábamos de Pampillón. Eu penso que Tino e Jorge fixeron unha tempada de menos a máis, evidentemente. Pampillón, pois, marcado polos problemas coas lamias e coas pequenas saídas de estrada do seu vehículo. Unha lástima, pero, bueno, que diste emoción ata a última carreira. Falamos da Top 10C. Quizá, claro, ao final os protagonistas eran un pouco os R2, pero o título foi distinto. Sí, eran os que aspiraban a todo, incluso cos participantes do Clio Trophy. Ao final, pois mira, Pablo Sánchez, que para min é unha das grandes confirmación, non é revelación, porque Pablo leva sendo moitos anos rápido, confirmou que o Suzuki N3 Turbo sigue sendo un vehículo moi competitivo, en base a ser rápido, porque fixo probas, creo que fixo un quinto nunha proba deste ano, e a regularidade pois foi o merecido gañador da Top 10C. Cambiamos de copa, imos coas monomarcas do grupo francés Renault, falamos da Copa Clio tamén interesantísima, disputadísima. Os irmáns Vázquez, vencedores na primeira proba da tempada, no Rally do Cocido, vencedores no último Rally San Froilán, no que se decidía o título. Penso que é unha das copas tamén con maior nivel a nivel autonómico, non? Nomes como Álvaro Castrolaíño, campeón do ano pasado, Álvaro Pérez Abeijón, lástima, mágoa, o abandono de Jorge Cajiao, copilotado por Joaquín Rey na primeira proba da Clio, o Rally do Cocido, porque ia competir en máis carreiras. A evolución de Iago, eu penso que houve un ano moi bo no Clio. Por continuar co grupo Renault, imos coa Dacia, na que houve prácticamente monólogo de Miguel Galloso, piloto que xa desde o primeiro momento
demostrou que, aínda que non correran rallies, a contar con algo de experiencia previa, pois eso, noutro tipo de competicións, como é na montaña de autocross, pois sempre ten mans e ten a habilidade para poder ir rápido e demostrar que, bueno, que pode ser un dos pilotos a ter en conta nas vindeiras tempadas. Sí, a Miguel, o Ourensán Miguel, xa o coñecíamos da súa trayectoria exitosa no autocross, daquelas incursións nas subidas en Chantada na terra do seu pai, e despois no primeiro susto que meteu no Rally da Coruña, no que fixo un rally espectacular, sen coñecer o vehículo, no seu primeiro rally, que se colou pois, na zona alta, digamos, da competición. Despois, o como a vendís, salvo no rally de Carballiño, pois monólogo, dominante, bueno, o mellor de todo, que Elliot Gómez e Moncho Seoane conseguiron a súa primeira victoria nunha monomarca, que tamén é motivo de ledicia. Destacar tamén dentro desta Copa os programas das diputacións provinciais, tanto de Ourense como de Pontevedra, con esa iniciativa para empezar a impulsar aos novos valores no automobilismo, xente pois, prácticamente sen experiencia nos rallies, e que tiveron a oportunidade de demostrar, ademais algún destacado tamén con bons tempos, podíamos decir así, esa incursión no mundo dos rallies. Seguimos coas copas, imos coa Pirelli AMF, onde se demostrou unha vez máis que un ten que ser rápido, pero tamén ten que ser regular ao longo de toda a tempada, como así foi no caso de Carlos Conde, non? O campeón desta Copa. Carlos Conde o ano pasado demostrara xa moitísima velocidade, é verdade que fixo rallies moi bons, pero este ano, logo de facerlle unha revisión ao vehículo, ese Peugeot 106 vermello precioso, demostrou que ten a velocidade, non? E iso que tivemos polo medio, aínda que non en todos os rallies, pois eso, xente como Marcos San Román, Alexis Vieites, xente que saben con moita experiencia en rallies moi rápidos. Sí, quizáis o máis perxudicado non pola mala sorte, entre comillas, foi Juan Carlos Pampillón e Cristian Álvarez, non? Que penso que en varias probas, xa cun bo resultado no peto, pois abandonaron na derradeira de ligazón ou tiveron problemas no último bucle. A ver se no ano 2026, cun novo proxecto, non sei o que farán todavía, poden quitarse esa espiniña, porque a verdade é que foi moi frustrante para todos. Regularidade, como a que demostrou desde o primeiro momento Ángel Vizoso, no caso do volante FGA, que foi de principio a fin o claro dominador e o vencedor absoluto. Sí, Ángel xogou moi ben as súas cartas. Fixou a baza de levar un coche pois, moi ben preparado, un vehículo moi ben preparado, moi ben revisado, e despois a mala sorte que tivera anteriormente pois, convertiuse en bons resultados. Non é certo que cando a dinámica é positiva, pois seguramente a confianza axúdate a levar mellores resultados, a cadar mellores resultados. E rematamos con os máis pequenos, os Criterium Recalvi, con nova victoria para Adrián Regueira, que demostrou ser unha vez máis o coco dentro desta Copa. Sí, Adri Regueira é o noso Esteban Ballín particular neste Criterium Recalvi. A verdade é que a súa posición é dominante neste formato, é o mellor, sin dúbida, demostrou uno en moitas ocasións, e incluso a sorte acompaña. Martín gañou a beca, o que pasa que non opta o premio final porque non foi o campeón absoluto, pero creo que Martín ten plan xa de dar salto ao volante na tempada 2026 e pelexar polo xugoso premio que ten aí na Dacia. Bueno, pues cambiamos de disciplina. Seguimos coas, podíamos decir así, as paralelas ao Campeonato Galego de Rallys. Falamos de Rally Sprint, tempada tamén interesante, sobre todo por encantar número de inscritos en todas as probas. Non foron moitas as probas, pero sí foron moitos os participantes que decidiron tamén, pois eso, tomar parte nestas citas. Sí, eu penso que é un campeonato tremendamente atractivo, sobre todo para os pilotos. Acadamos que moitos vehículos que estaban guardados e incluso equipos que non tiñan tempo para competir volveran á competición, son probas dun só día, e no que foi campeón Javier Martínez Carracedo, acompañado por Marcos Fernández, unha emoción ata a última proba, non? Lástima a cancelación da que sería a quinta proba. Temporada tamén interesante no Campeonato Galego de Rally Mix. Por unha parte, os non carrozados, temos un novo título máis para Javier Ramilo Cobas. O equipo Yacar creo que prácticamente foi o grande dominador na disciplina nesta categoría, non? Título na clase A para Javier Ramilo, para Cobas, non é novo nesto dos triunfos a nivel autonómico, penso que é un dos pilotos máis completos. Despois, título autonómico en clase B,
para Manuel Osorio e Alberto dos Reis, coa Skoda Fabia R5, un campeonato que eu penso que goza de moi boa saúde, non? Son 7 probas, máis de 80 equipos por carreira, e boa presencia tanto de carcross, que hai moitísimos, como a de carrozados, no que a Federación está traballando un pouquiño para mellorar a calidade e a cantidade dos mesmos. Seguimos coa terra, vamos co autocross. Podemos decir que repiten xente coñecida, xente xa habitual nesta disciplina, unha disciplina ademais que vai gañando folgos co paso dos anos, as inscripcións aumentan. Sí, son un calendario estable de 7 probas, penso que axuda moitísimo a planificar a tempada. Despois, creo que o detalle máis curioso ou máis interesante é que participaron 68 pilotos distintos na categoría de carcross, na senior, que é para min é moitísimo, unha cifra moi alta, que temos unha canteira de pilotos no carcross junior moi grande, con probas de ata 10, 11 inscritos, e que se recuperan os carrozados. A roda única a Kumo penso que axudou moito a estabilizar, incluso en custos igualdade de prestacións dos competidores, e despois tamén agradecer a MRF, non, a posta en marcha das copas no Campeonato Galego en carcross, para que pilotos poidan optar a premios económicos á parte. David Varela na División 1, Joan Ander López na Dúas, outro tamén piloto dos veteranos xa que leva moitos anos correndo nesto de autocross. Diego García, que tamén, aparte de, alén de conseguir tamén o título nacional, tamén conseguía o título del campeón galego de carcross, e Lolo Bermúdez, no caso dos pilotos de junior de carcross. Cambiamos de disciplina, imos coa montaña, sabedes, patrocinada polo Circuito Internacional de Montalegre. Vitoria unha vez máis absoluta para Jacobo Senín, no caso de non carrozados, e de Jorge Pérez entre os carrozados. Agardado, pero en calquera caso, bueno, houve carreras interesantes, polo menos, no caso dos non carrozados, ver o que daría de sí Alexis Vieites con ese novo Fórmula 3000, Jorge Fernández tamén coa súa nova barqueta, esa loita, pois eso, por esa segunda, terceira posición, e no caso dos carrozados, pois eso, ese duelo que se podía dar en algún momento entre Jorge Pérez, no caso de Manolo Senra. Sí, ao marchen dos vencedores dos títulos que repiten con respecto ao ano pasado, penso que tamén a evolución dos inscritos no Campeonato Galego de Montaña, que moitos pilotos están adquirindo vehículos específicos de montaña, que é algo que faltaba neste certame, e despois a competitividade nas distintas agrupacións, non? A chegada do PF, do Performance Factor, fixo que moitos pilotos que non pelexaban por nada, pois agora mesmo pelexen pola agrupación. Fixo que o campeonato sexa moito máis emocionante, notouse sobre todo no retorno do público. Falamos tamén desa Copa CM, Memorial Paco Uteda, Terras del Antaño, con Martín Villar, outro tamén dos veteranos da montaña de volta, tamén prácticamente toda a tempada no Campeonato Galego de Montaña, e volvendo a demostrar que é un piloto rápido, que é un piloto moi regular durante todo o ano. Seguimos, falamos tamén de outras categorías base, polo menos para quen quere entrar no mundo de conducir turismos, podemos decir así, é o mundo do slalom, que sigue aí asentado, probas tamén con moitísima inscripción, e sobre todo esa loita polo título con ao menos 2-3 equipos tratando de loitar polo título absoluto. É a disciplina de acceso ao automobilismo, non? É a disciplina máis económica, ademais celebrase no centro das vilas galegas para non ser unha modalidade moi importante, na que quizáis precisamos un calendario máis racional, un poquinho máis curto, no que estamos tamén traballando para que todas esas vilas teñan unhas inscripcións importantes, e no que houbo, pois, Iván Picallo foi o campeón despois dun ano de moitísima loita con Cotobad, con Borja Cotobad no Forescore, que probas que se solventaron, pois, que se zanjaron por apenas décimas de segundo. E rematamos coa base das bases. O mundo do karting, interesantísima tempada, máis de 100 inscritos prácticamente todas as carreiras, un final de tempada con esa Supercopa en Outeiro de Rei tamén con preto de 100 participantes, non só de Galicia, sino tamén de fora da nosa comunidade. Sí, eu penso que a nosa nena bonita, non? Un dos proxectos que tiña Antonio, o presidente, marcados entre cella e cella cando comezou a legislatura, recuperar o karting está máis que acadado, non? Agora hai que continuar, como ben dís, unha media de casi de 100 pilotos por carreira, moitísimo público, moitísima xente ao redor, un campeonato que medra en citas, pero de forma racional, tampouco queremos aumentar moitos os custos para os equipos, e demostrando que se poden sacar pilotos do karting, como Alex Mariño, como Mateo García, que salen do karting, entre outras modalidades, e que mostran cualidades moi boas.
Karting que este ano pues tiñamos como novos campións en la categoría de rookie a Pablo Cardos, en mini a Rafael Simón, en mini Nobel a Enzo Prada, na categoría junior a Alejandro Méndez, en senior a Saúl Vaz, caceta a Lino Collado e en caceta 2 a Guillermo Carrera. Bueno, pues moitas gracias, Andrés, por botarnos unha man neste resumo. Imos rematar coas palabras do presidente da Federación Galega de Automobilismo, de Antonio Troitiño, para que nos faga un pouco balance desde o seu punto de vista deste 2025, sobre todo as previsións para a vindeira temporada 2026, que supoño que será tanto ou máis interesante que esta. Dende que empezamos aquí na Federación pasamos de participantes de todas as modalidades de aproximadamente 2.000 inscripcións anuales a actualmente 3.500, o sea que estamos casi cerca de duplicar as inscripcións. Karting pasamos de 25 inscritos a 100 e pico, en autocross doblamos as inscripcións, en montaña pues, de alrededor de un 30% máis. Unha modalidade que funcionaba moi ben e que creemos que está funcionando mellor. Estamos conseguindo que unha das cousas que eu propoñía, que era que tiñamos que renovar o parque automobilístico porque era un parque moi anticuado. Non pasamos tampouco desos coches de toda a vida porque teñen que estar aí, é unha forma de que a xente se inicie. E era unha das cousas tamén que tiñamos pensado de crear unha escaleira de cara ao Campeonato de España. Creo que agora mesmo xa queda totalmente definida a hora de volante pasar a ser a Dacia Sandero. Empezar no criterio, por así decirlo, quen teña menos medios, despois pasarse a Dacia, da Dacia a Clio pues, poder lanzarse ao Nacional. Creo que vamos no bo camiño, aí conseguimos implicar as Diputacións, Diputación de Ourense, Diputación de Pontevedra, a Diputación de Coruña tamén outras cousas está apoiando, esperamos que se sume tamén a este proxecto. Unha forma de que cada provincia pues, poida sacar o seu piloto xoven e ao mesmo tempo a nos axúdanos a crear esa escola de pilotos. Non? Quedaríanos xa ese último paso a ir a un Rally 2 e poder xa competir polo nacional. Non? Pero eu estou animado e creo que sí, que se pode conseguir. Buscábamos un pouquiño que esa xente pois, tirara un pouquiño, baixara un pouquiño a lista de inscritos nos rallies e o que conseguimos foi un efecto contrario. Non? Conseguimos sacar coches que estaban nos garaxes, que tamén era un dos obxectivos. Quédanos aí unha cousa pequeniña que sí que nos gustaría que funcionara e que os históricos se engancharan máis, non? Porque creamos unha categoría específica para eles e non acaban de animarse. Non? A montaña ten un problema, xa non é en Galicia, ten un problema a nivel nacional, a nivel de outras comunidades, e é que non hai unha gran cantidad de monoplazas. Eu creo que é o que lle falta a montaña. Este ano creamos esa nova Copa CM para intentar sacalos adiante. Non apoiaron moito, a verdade, os participantes que pedían e ao final pues, sumáronse moi pouca xente, pero de cara á tempada que ven esperamos repetila. O autocross a clave estuvo sobre todo en buscar tranquilidade, porque era unha modalidade que tiña moitos líos. A clave, agora mesmo hai unha roda única dentro dos turismos e a clave foi simplemente falar cos pilotos. Os pilotos viron unha cousa interesante, era favorable porque iban a facer un precio con unha roda e está funcionando. Sí, a verdade é que é a nosa debilidade o karting. Conseguimos que ter a nivel regional casi a autonomía que mellor lista de inscritos ten. Temos bons circuitos e Pedro foi unha persoa clave neste tema. Eu tiña clarísimo que ele iba a relanzar este campeonato e a verdade é que superou as expectativas con moitísimo. A idea é seguir un pouquiño a línea que vimos traendo hasta o momento, non? Creo que hai máis cousas por facer, pero creo que agora mesmo temos que estabilizar todo o que fomos creando. Sí que estamos traballando a ver se podemos sacar un campeonato de resistencia autonómico. Estamos traballando noutro proxecto que é o campeonato de enerxías alternativas. Aquí teño que darlle as gracias á Consellería de Industria, que sí que está pola labor de botarnos unha man. E a ver se conseguimos tamén que as diputacións entren no proxecto e podemos sacar ese campeonato de enerxías alternativas. Eu creo que, sobre todo, a xente confiou nos. Temos claro que non todo o mundo vai estar contento, pero que sí que unha gran maioría da xente confiou no traballo que estábamos facendo.